A carreira estuvo ben, salín primeiro e fui mantendo así algo as distancias, aunque pola mañá na clasificatoria puxo moi difícil Ángel Pérez, que me adelantou e por non fui capaz de pasalo. Pero salimos en primeira línea, fui capaz de poñer o primeiro e moi ben, moi contento por ganar así unha prueba do Campeonato de España.